Ola, son Marcos Calveiro, acábame de topar aquí a xente da Asociación Galega de Escritores nos corredores do Culturgal e domingo viñen de visita para asinar o meu último libro, Festina Lente, a miña primeira obra de narrativa para adultos. E bueno, nada, dando unha volta pola feira, saudando aos coñecidos, que para o que sirven estas feiras, coñecidos escritores, xente que coñece solo por chamadas telefónicas ou correos electrónicos e que lle pos unha cara e botas unha parolada con eles. Sobre a miña actualidade literaria neste momento, pois bueno, a ver, levaba 6 meses de seca sen escribir absolutamente nada, xa estaba empezando a estar inquedo sobre o tema. Comecei un proxecto dunha serie de 4 libros de narrativa juvenil, pero que ao final pois quedou parado porque non daba arrancado con ela. Na actualidade cruzouse outra idea por diante, pero non digo nada sobre ela, non vai a ser que logo me retiro un premio. Por eso non ser inédito, ser anónimo e que este identificado o autor. En estes momentos estou niso, nunha novela que eu supoño que será juvenil, pero como sempre digo, pois bueno, eu realmente cando me poño a escribir unha historia nunca sei se vai ser para un público máis infantil, sí, porque tes en conta casi desde o comezo, pero no caso de novela juvenil ou unha novela de adulto, que fago é deixarme levar, e son moitas veces a historia, os propios personaxes os que me levan para un sitio ou me tiran para o contrario. É un pouco a necesidade da propia historia que fai que pois que eso, que prácticamente casi sin ideas preconcebidas tire cara adiante con ela. O que teño claro, por exemplo, desta novela, como en todas as outras anteriores miñas, é o final. Eu sou incapaz de poñerme a escribir ata que teño un final, pero un final perfectamente definido, é dicir, ter escrito, por exemplo, o último capítulo da novela tal e como vai quedar ao final da obra. Prácticamente o primeiro capítulo que escribo, e logo poucos retoques fago, e todo o proceso de escrita anterior pois é o camiño para atar todos os cabos e que todo me leve fiadiño ata ese final. En principio, pois absolutamente nada máis.